Bo día a todos e a todas. Neste vídeo imos falar do apoio psicolóxico e a comunicación en situacións de primeiros auxilios. Os contidos do vídeo van ser divididos nos seguintes bloques. Primeiramente, falar de xeralidades do apoio psicolóxico e do concepto de estrés. Despois, no seguinte bloque, falarei das reaccións psicolóxicas en situacións de urxencia, dividindo un pouco nas reaccións que poden presentar as vítimas, as reaccións que poden presentar os acompañantes e as reaccións que poden presentar as persoas que prestan axuda, os socorristas. No seguinte bloque falarei da comunicación na prestación de primeiros auxilios. Aquí focalizarei en aspectos como cales son os elementos e as fases da comunicación, cales son os tipos de comunicación e cales son os recursos comunicativos que poden atoparse ou que poden empregarse durante unha atención urxente. Falarei no último bloque da prestación de apoio psicolóxico en primeiros auxilios, focalizando en aspectos como cales son os condicionantes na prestación destes auxilios, cales son as actuacións que poden ser útiles de apoio psicolóxico neste tipo de situacións, e por último presentarei moi brevemente o protocolo de acercarse, que é un protocolo de intervención psicolóxica en situacións de catástrofe ou en situacións de emerxencia con múltiples vítimas. Para comezar, unha serie de generalidades acerca da atención psicolóxica en primeiros auxilios. Hai que dicir que en calquera acto de primeiros auxilios non se atende exclusivamente lesións ou patoloxías, é dicir, a parte máis física da atención, senón que tamén temos que considerar a parte psicolóxica. Aténdese a persoas, non a súas lesións ou patoloxías. Desta maneira, tendo en conta que as persoas que sufren un accidente ou que están nunha situación de emerxencia están afectadas por un importante impacto emocional, van a ter necesariamente unha afectación psicolóxica, unha afectación psíquica. Por isto, a axuda que se lles preste non debe ser só física, senón que tamén debe ser psíquica. Isto hai que telo en conta, aínda que a atención que se lle presta en primeiros auxilios é unha atención de curta duración. Por isto falamos dunha atención ou dun apoio integral á persoa. As principais características que ten a resposta psicolóxica e emocional das persoas que están implicadas nunha situación de emerxencia van a ser basicamente as tres seguintes. A primeira sería unha crise ou estado temporal de trastorno de desorganización que orixina o que coñecemos como estrés. A continuación falarei deste aspecto máis pormenorizadamente. Outra característica é a incapacidade da persoa afectada para manexarse de xeito emocional e incluso tamén a nivel cognitivo. E por último, unha importante tensión e ansiedade, que vai ser moi característica deste tipo de respostas. É importante neste punto definir ou polo menos caracterizar brevemente o concepto de estrés. A OMS, a Organización Mundial da Saúde, define o estrés como un conxunto de reaccións fisiolóxicas que preparan o organismo para a acción. De tal xeito que o estrés supón un mecanismo natural de adaptación ante as novas situacións que se nos van presentando na vida. Por dicirlo de alguna maneira, o estrés é unha reacción natural, é unha reacción que o noso organismo presenta cando se atopa ante alguna dificultade ou ante algún problema, e esa reacción o que fai é preparar o noso organismo para antepoñerse ou para tratar de superar este problema que estamos enfrentando, este factor estresante que se nos presenta. Desta maneira podemos dicir que o estrés non é algo maligno, podemos considerar que é unha situación benigna que o que fai é prepararnos para afrontar diferentes circunstancias ou eventualidades que se nos van dando no día a día. Dicimos que o estrés se convirte nun problema cando este é demasiado intenso ou cando dura demasiado tempo, de alguna maneira dando situacións que poden prolongarse excesivamente no tempo. Unha situación de estrés normal, digamos, ten que ser algo agudo
que permaneza durante pouco tempo e logo se restableza a función previa a este estrés. Falamos, polo tanto, de euestrés, cando falamos dun estrés normal, fisiolóxico, benigno, por decirlo de alguna maneira, e falamos de distrés, cando esta resposta estresante se convirte en algo crónico, demasiado intenso ou que se empeza a producir alteracións ou incluso patoloxía. Cales son as reaccións que se dan no organismo ante unha situación estresante? Cando o corpo presenta estrés, cando o noso organismo se prepara para actuar en contra dun factor estresante, o que vai acontecer son unha serie de reaccións de tipo fisiolóxico. Por exemplo, unha das máis habituais é que se produce a dilatación pupilar, é dicir, o diámetro da pupila se dilata. Isto serve para que o noso ollo, a retina, capte máis luz e desta maneira mellora a nosa agudeza visual, podemos ver máis e recibir uns estímulos visuais con máis facilidade. Ademais pasa algo similar no noso oído, agudízase o oído, somos capaces de escoitar sons máis baixos dos que en condicións normais somos capaces de escoitar. Tamén se produce un aumento das frecuencias cardíaca e respiratoria. Isto é moi significativo porque se o que supón o estrés é unha preparación para a acción, é moi lóxico que o noso corazón e a nosa frecuencia respiratoria aumenten a súa frecuencia, por exemplo, cardíaca ou neste caso respiratoria. Desta maneira podemos responder a esa maior demanda metabólica que o noso corpo vai a ter, por exemplo, cando temos que facer unha loita ou unha fuxida ante unha situación de ataque. Outro factor, outra característica de reacción que pode acontecer é o aumento do ton muscular, tamén polo mesmo que comentábamos antes. O ton muscular responde ás necesidades de contracción, se o ton muscular aumenta, a nosa musculatura pode realizar contraccións musculares de maior intensidade e maior forza. Igualmente tamén aparece unha maior oxigenación dos tecidos do corpo, moi significativa tamén para poder darlle unha maior cantidad de oxígeno ás células para que respondan a esa maior demanda metabólica que eventualmente o noso organismo pode necesitar. E por último, hai unha facilitación dunha resposta máis rápida e intensa ante un perigo, que falábamos antes. Son respostas de perigo que, digamos que en fisioloxía, normalmente se definen como fuxe ou loita. Son reaccións de fuxida ou de loita. Ante unha situación de estrés podemos distinguir tres fases. A primeira é unha fase de alarma ou impacto. Esta fase caracterízase por unha activación do sistema nervioso autónomo ou sistema nervioso vexetativo e tamén por a liberación dunha serie de hormonas ou torrente sanguíneo que van a alcanzar diferentes glándulas, diferentes órganos do corpo e diferentes estructuras efectoras que van a actuar en consecuencia. A preparación ante este tipo de situacións de ataque, que o noso organismo identifica como un ataque ou como unha especie de desequilibrio, poden ser respondidas con unha resposta de loita ou fuxida. Aparecen neste punto, na fase de alarma ou impacto, estas reaccións fisiolóxicas asociadas ás que falaba anteriormente. Pasada esta fase de alarma, chegamos a unha fase de resistencia ou reacción, onde o organismo é capaz ou digamos que consigue esta adaptación ao factor estresante. Esta fase pode dar lugar a unha recuperación do estado normal previo a este factor estresante ou pode, noutras ocasións, non ser superado este factor estresante e prolongarse a situación de alarma ou impacto. Desta maneira, estas reaccións fisiolóxicas asociadas mantéñense no tempo e esta situación de alerta ou de estrés, de alarma, pois vai a continuar no tempo de xeito que non hai unha recuperación coa situación convencional ou previa a este factor estresante. Por último, a terceira fase é a fase de agotamento ou reorientación, que só se dá naqueles casos nos que a tensión estresante persiste durante moito tempo e aí sí dá lugar a unha serie de desequilibrios de tipo físico e psíquico que, se non se pon remedio e non se solucionan, a medio ou curto plazo poderían dar patoloxía asociada.
podemos distinguir tamén varios tipos de estrés en función das súas características. O primeiro é o máis común e incluso que máis definitorio do que é o estrés sería o estrés agudo. É unha situación que dura entre 2 e 4 semanas, dependendo da situación, e normalmente é perfectamente manexable. O habitual é que este tipo de estrés, ao cabo dun tempo, iso, entre 2 e 4 semanas, a persoa poida repoñerse, poida sobrepoñerse a esta situación e volver á situación previa a este factor estresante. Unha variante deste estrés agudo sería o estrés agudo episódico, que sería típico en persoas que están moi atarefadas ou moi apuradas, que por exemplo teñen traballos moi demandantes ou que teñen unha serie de responsabilidades familiares ou persoales moi intensas. Entón estas persoas síntense moi presionados por moita presión a nivel de responsabilidades e non son capaces de responder de maneira plena ás exixencias que se llevan impoñendo ou incluso a veces que esa persoa se autoimpón a sí mesma. Deste xeito que acontece que vanse sufrindo episodios de estrés agudo, pero de forma repetida. Unha vez que se recupera, se restablece unha situación de estrés agudo, ao pouco tempo volve a acontecer outra. Desta maneira a persoa non acaba de estar descansada e sempre está sufrindo episodios de estrés que acontecen, se restablecen e volven a aparecer. Outro tipo de estrés que podemos atopar é o estrés crónico. Está caracterizado por un desgaste a longo prazo que vai sobrepasando a resistencia que ten esta persoa. Tamén se coñece como distrés. Falamos de estrés crónico cando o factor estresante permanece moito tempo no tempo, desa maneira as reaccións fisiolóxicas asociadas e este factor, esta situación de estrés no organismo non acaba de recuperarse. Digamos que se mantén no tempo pois durante máis tempo do que sería normal nun episodio de estrés agudo. Outro tipo de estrés que podemos diferenciar é o estrés postraumático. Aparece despois de que se sufran experiencias terribles, son situacións moi estresantes e moi intensas que se dan en situacións límite, como pode ser unha situación de guerra, unha agresión, algún tipo de ataque, unha persoa que sufra pois algún tipo de situación moi intensa, moi estresante, e o que acontece é que ese nivel de ansiedade e ese nivel de estrés que se dá non acaba de recuperarse despois deste episodio de estrés agudo, de estrés moi intenso. Por lo tanto, os cadros de estrés postraumático poden deixar secuelas incluso moito tempo despois de que se producira o factor estresante, que normalmente, como digo, é unha situación puntual nun momento no tempo, pero que deixa pegada incluso a veces moitos anos despois na persoa. Por último, outro tipo de estrés que é característico e que compre mencionar neste punto é o desgaste profesional. É un tipo específico de estrés crónico que se coñece tamén como síndrome de burnout ou tamén síndrome do queimado en galego, non? Este tipo de situación dáse fundamentalmente en persoas que teñen traballos moi demandantes, que producen moito agotamento físico e que tamén afectan psicolóxicamente. Un exemplo moi típico de burnout pode ser o síndrome do coidador queimado, que afecta ás persoas que de maneira formal ou informal están realizando traballos de coidado a persoas en situación de dependencia. Cando ese tipo de traballos non vai acompañado de un descanso e de unha situación que permita a persoa unha vía de escape e relaxar un pouco as súas tarefas, cando non se pode facer desta maneira, o normal é que apareza este tipo de cadros que se comportan pois como unha situación de estrés crónico que a longo prazo poden tamén acabar producindo diferentes tipos de problemas. Cales van a ser as reaccións que se van a dar nas persoas que están sometidas a unha situación de emerxencia? Comezando polas vítimas, temos que considerar que as vítimas, cando sufren un accidente ou están nunha situación de emerxencia, poden estarse enfrontando a unha ou máis lesións corporais e incluso tamén perdas materiais. Poden sentir dor,
Poden sentir preocupación tanto pola súa vida, a súa integridade física, como tamén pola vida e integridade física de acompañantes, familiares ou persoas que eles coñecen. Dependendo da magnitude do suceso e do estado psicolóxico previo da víctima, e incluso tamén da súa personalidade, poden acontecer varias posibilidades. Algúnas persoas van ser incapaces de decidir se aceptan ou rexeitan a axuda de primeiros auxilios nunha situación de emerxencia, e outras, por outra banda, manterán a serenidade e incluso serán capaces de colaborar coas persoas que están prestando coidados. No caso dos acompañantes, pode acontecer que o impacto emocional sexa tanto ou máis grande do que pode ser nas vítimas. Poden aparecer tamén en moitas ocasións sentimentos de impotencia cando non se ven capaces de axudar ou de poder mellorar a situación, ou tamén a veces sensacións ou sentimentos de culpabilidade cando esta persoa puido ser, por exemplo, a causante dun accidente. Un sentimento moi habitual que podemos atopar en persoas acompañantes é o duelo en castelán. Sería aquel conxunto de emocións de aflición ou de angustia que se producen cando se perde alguén moi querido. Esta situación pode alterar os sentimentos e o comportamento, incluso a percepción da persoa. En primeiros auxilios, o habitual é atoparse coa primeira fase do que é o shock emocional. Implica que a persoa pode atoparse nunha situación de apatía, adormecemento, abandono ou abatimento, pero incluso a veces acontece totalmente o contrario, que a persoa reacciona de forma excitada, de forma hiperactiva, incluso a veces de forma violenta. A explicación deste tipo de situacións en persoas que están sometidas a moita tensión, por exemplo, nun accidente ou nunha situación de emerxencia, cando estas respostas son de tipo desorganizado e pouco eficaces, cando se saen do que debería ser unha resposta efectiva e eficaz para poder afrontar esta situación, hai varios modelos explicativos que tratan de dar sentido a este tipo de respostas. Un dos máis utilizados en psicología de emerxencia tamén, é o modelo de comportamento de expansión-contracción. En que consiste este modelo? Ben, o que trata de facer este modelo é de explicar este tipo de respostas descoordinadas, desorganizadas, pouco eficaces das persoas que están sometidas a moita tensión, clasificándoas en dous tipos de respostas. Primeiro estarían as respostas expansivas ou de expansión, que caracterízanse por emocións de tipo exacerbado, pensamento desorganizado, comportamento caótico, inquedo e sen obxectivos claros. Son persoas que, ante unha situación de moita ansiedade e de emerxencia, o que van a facer é estar hiperactivas, movéndose, van a andar correndo dun lado para outro, sen tratar de facer as cousas, buscando sempre cousas que non veñen a conto, berrando, amosando unha hiperactividade excesiva que impide que se poidan centrar e poder axudar a levar a cabo aquelas cousas que se precisan nese momento. Por outra banda, outro tipo de comportamento que se pode dar cando é así ineficaz e desorganizado é os comportamentos de contracción. Están caracterizados por unha preocupación obsesiva e paralizante polo problema, por unha inhibición da actividade, a persoa se queda conxelada, quedase completamente paralizada, e tamén unha sensación de retirada, que a persoa vese incapaz de enfrontarse á situación, non reacciona a estímulos, quedase completamente paralizada. Sería o caso oposto a un comportamento expansivo. En ambos casos, atopámonos con respostas que non van a ser eficaces nin van a ser útiles nunha situación de emerxencia. En canto aos socorristas, hai que considerar que tamén poden atoparse con un gran shock emocional e con un gran impacto psicolóxico, tendo en conta que o socorrista non é un profesional sanitario, pero non ten por que ser un profesional sanitario, e moito menos ten por que ser unha persoa formada en psicoloxía. O normal é que aconteza un gran impacto emocional e tamén dificultades para afrontar esa situación.
pero sí que é certo, a evidencia científica así o avala, cando as persoas que acuden a axudar en situacións de emerxencia dispoñen de un bo coñecemento das medidas de actuación en primeiros auxilios, isto axúdalles a actuar con confianza, a prestar a mellor axuda posible e tamén, grazas a este coñecimento, grazas a esta seguridade pola formación recibida, normalmente son capaces de controlar ese impacto emocional e poder reaccionar de unha maneira moitísimo máis efectiva e articulada. Calquera situación que se dea en primeiros auxilios precisa dunha comunicación eficaz. Neste bloque falarei un pouco destes aspectos relacionados coa comunicación. É importante ter en conta a importancia que ten ou a relevancia que ten a maneira en que nos relacionamos coas víctimas e tamén cos seus acompañantes cando estamos nunha situación de primeiros auxilios de emerxencia. Compre comezar con algo moi básico, pero que non por isto menos importante, que é cales son os elementos da comunicación que se van a dar nunha comunicación convencional entre dúas persoas ou tamén en situacións de emerxencia. Estes elementos van a resumirse do seguinte xeito. O primeiro sería o emisor. O emisor é aquela persoa que, a partir dunha idea, elabora unha mensaxe que pretende comunicar a outra persoa diferente. O receptor vai ser esta persoa diferente que recibe a mensaxe que lle envía o emisor. A mensaxe vai ser o contido daquelo que se transmite e a forma en que se transmite. A canle o canal vai ser o medio polo que se transmite a mensaxe. O código estaría constituído por un conxunto de sinais, signos e símbolos que teñen significados para aquelas persoas que os empregan. E ademais tamén temos o contexto, que sería aquel ambiente físico e incluso emocional no que se produce a comunicación. As fases da comunicación, ordeadas de forma cronolóxica, son as seguintes. Primeiramente, hai unha idea que é elaborada polo emisor. O emisor elabora a partir de algún tipo de estímulo normalmente, pero habitualmente xera unha idea, pensa unha idea que pretende comunicar. Isto é algo que se fai de forma interna na mente do emisor. O seguinte paso é codificar esta idea. O emisor o que fai é transformar esta idea a través dun código nun sistema de signos que vai a representar esa idea que se vai comunicar. A transmisión é a produción da mensaxe ou o paso desta mensaxe a través dun canal, dunha canle ou dun medio elixido que pode ser, por exemplo, se escribimos unha carta manuscrita, será a través de correo postal, a través de un folio no que está escrito a mensaxe. A recepción é aquel momento da comunicación no que a mensaxe é recibida polo receptor. A descodificación é o proceso no que a mensaxe que está transcrita a un código se descodifica para representar na mente do receptor a idea que inicialmente quería enviar o emisor. E por último temos unha fase que sería de retroalimentación ou feedback, que basicamente o que indica ou a que se refire é a resposta ou verificación de que a mensaxe foi recibida axeitadamente por parte do receptor. En canto aos tipos de comunicación, hai que mencionar tres: a comunicación de tipo verbal, a comunicación de tipo non verbal e a comunicación de tipo paraverbal. A comunicación verbal quizáis esa a máis sinxela de comprender. Estamos falando dunha comunicación que se realiza a través da linguaxe e dita comunicación pode ser oral ou escrita. Pode ser, por exemplo, palabras pronunciadas a viva voz ou pode ser, por exemplo, palabras escritas nalgún medio, nalgún formato, como podría ser escritas nun folio ou a través dunha mensaxe de texto.
Esta comunicación verbal é moi interesante porque permite transmitir a inmensa maioría dos pensamentos que o emisor pode querer comunicar a un receptor. A comunicación non verbal realízase empregando signos que non son palabras. Falamos aquí de un tipo de comunicación que regula, complementa, apoia ou incluso sustitúe, en algúns casos, a comunicación verbal. Para entender mellor, podemos dividir esta comunicación non verbal en dous tipos. Primeiramente estaría a kinesia, ou a comunicación non verbal kinésica, que refire aos movimentos do corpo, expresións faciais, gesticulación, etc. Cando unha persoa chisca ollo a outra, o que está facendo é dar tamén, a través dunha comunicación non verbal, unha mensaxe. Está enviando unha idea codificada nesa mensaxe. Tamén, por exemplo, podría ser cando levantamos a man para saudar a alguén, estamos pois como indicando, levantando a man, que é un saúdo, por exemplo, para recibir unha persoa que chega a un sitio. E outro tipo de comunicación non verbal coa que podemos sinalar neste punto sería a comunicación non verbal proxémica, que se refire á territorialidade ou á cantidade de espazo que ocupamos. Por exemplo, cando mandas unha mensaxe verbal a outra persoa a través da linguaxe oral, un pode facelo a unha distancia, por exemplo, de 3 metros, ou un pode achegarse a menos de medio metro e mandar a mesma mensaxe. Evidentemente, as connotacións e o significado desa mensaxe vai a variar significativamente porque o parámetro proxémico da mensaxe é distinta. A maneira, a situación na que estamos, a nosa territorialidade, como xestionamos o noso espazo persoal, o noso espazo próximo, digamos, vai a ser tamén un elemento de comunicación. Non é o mesmo achegarse a alguén para dicirlle algo que dicirlle algo a distancia. Por lo tanto, van a ser elementos que teñen que ver con esta comunicación non verbal, que o que fai é apoiar, complementar, dar un plus de información á comunicación verbal. Como dicía, incluso a veces pode substituir a comunicación verbal. E por último, a comunicación paraverbal, que refire a aspectos paralingüísticos que acompañan as palabras e as complementan. Que son este tipo de aspectos? A que nos referimos con paralingüístico? Pois referímonos, por exemplo, a como se din as cousas, a través da entonación, a través do volume, a través da claridade, a través de aspectos como o ritmo, a pausa, etc. Unha mesma palabra non ten o mesmo significado cando esta palabra se pronuncia de forma susurrada, con unha voz moi baixa, ou se esta mesma palabra se pronuncia berrando, con un ton de voz moi alto e con un volume moi alto. Evidentemente, os aspectos paraverbais que van a dar información adicional a esa palabra son bastante distintos nestes dous casos. Por lo tanto, é un elemento que nos permite complementar o significado do discurso a través destes parámetros que comentaba anteriormente. Cando se realiza a comunicación nunha atención urxente, hai unha serie de aspectos que se poden ter en conta. Por exemplo, o primeiro, manter a tranquilidade. O segundo, situarse preto da vítima para comunicarse con ela. Este sería un aspecto de comunicación non verbal proxémica que comentaba anteriormente. Empregar a linguaxe verbal con precisión e claridade, evitando malentendidos. Isto é moi importante porque nas situacións de emerxencia o último que queremos é que non se entendan as ordes ou as informacións que se están dando dunhas persoas a outras. É moi importante evitar malentendidos. Hai que vocalizar ben, un pouco en liña co que comentaba anteriormente, empregar unha voz cálida con volume suficiente e unha modulación que remarque os puntos principais da mensaxe que se quere transmitir. Adaptar o modo de comunicación ás condicións nas que se atopa a vítima. Moi importante isto, porque evidentemente non é o mesmo comunicarse con unha persoa que está consciente e alerta que con outra persoa que está semi-inconsciente e que apenas é capaz de recibir estímulos. Empregar tamén
A empatía a hora de interaccionar coas outras persoas tamén é un aspecto a ter en conta. Practicar a empatía, como vamos ver agora na próxima diapositiva, vai a permitirnos poñernos en lugar de outra persoa. Ese tipo de exercicio é moi útil para poder comprender ou analizar a mellor maneira de comunicarnos con esa persoa. Deste xeito atopamos unha serie de habilidades que nos van a resultar útiles a hora de comunicarnos en primeiros auxilios. A primeira, xa comentada moi frecuentemente, é a da escoita activa. A escoita activa pode definirse como unha actitude de escoita plena que incorpora non só a mensaxe verbal, senón todo o significado que encerra esa mensaxe. Esta escoita activa presta especial atención ás condicións do emisor e do contexto. Estamos falando de ser quen de escoitar plenamente o que nos quere dicir a outra persoa e de xeito que tamén esa persoa sexa consciente de que estamos prestando unha total atención ao que está dicindo. A empatía, por outra banda, sería a capacidade de poñerse no lugar de outra persoa, como comentaba anteriormente, algo que nos vai resultar moi útil a hora de comunicarnos. Tamén a asertividade. A asertividade pode definirse como unha capacidade para comunicarse dende unha posición de seguridade e de respeto. Son como dous polos dun mesmo continuo. Non? Dicimos que a asertividade é o punto medio entre un estilo comunicativo pasivo, entre un estilo comunicativo máis tirando a agresivo. Deste xeito, cando somos asertivos, o que estamos facendo é dar a nosa opinión ou presentar o noso argumento de tal xeito que non supoña un ataque ás persoas que opinan diferente, pero ao mesmo tempo que tampouco permitamos perder o noso punto de vista e deixarnos levar como que o noso punto de vista vale menos. É unha especie de compromiso ético coas opinións dos demais e co autocontrol das opinións propias. Outra habilidade útil que nos pode ser interesante é a das técnicas de reducción de ansiedade. Sí que é verdade que este tipo de técnicas son máis útiles en situacións de tranquilidade, onde a persoa pode dedicar o tempo necesario para realizar técnicas de meditación, de control de tensión muscular ou técnicas por exemplo, de cognitivo-conductuais. Hai múltiples técnicas que nos poden servir para reducir a ansiedade e que moitas delas, como dicía, non son aplicables a unha situación de emerxencia, aínda que pode que algunhas en concreto si puderan resultar de utilidade. Outros dous aspectos que cabe mencionar neste punto sería tamén habilidades útiles, a demostrar respeto ao noso interlocutor ou ás persoas que están vivindo unha situación de emerxencia, pero tamén ser honestos en todo momento, sermos transparentes e dar información só cando estamos seguros do que estamos dicindo e non tratar de buscar protagonismos nin buscar facer cousas das que non estamos completamente seguros. Cando falamos de prestación de apoio psicolóxico en primeiros auxilios, hai unha serie de condicionantes na prestación destas axudas, deste apoio psicolóxico que temos que ter en conta. A primeira sería que en condicións normais este tipo de axuda psicolóxica en primeiros auxilios non está prestada por persoas sanitarias e nin sequera a veces por especialistas en psicología. Este tipo de axuda préstase no lugar dos feitos durante o tempo que dure a atención de primeiros auxilios. As vítimas e os acompañantes adoitan estar nun estado de shock, algo que nos vai condicionar e vai ter moita relevancia. E este apoio psicolóxico
Realízase simultáneamente a prestación de primeiros auxilios. Algunas actuacións que se poden levar a cabo e que poden resultar de utilidade. A primeira sería pedir axuda a persoas que están ao redor. É moi importante buscar, preguntar se hai algún profesional sanitario na zona, no lugar dos feitos, se aparece algún que empeza a facer cousas ou toma a dirección da situación, podemos ofrecerlle a nosa axuda en todo momento. Se non hai profesionais, hai que facerse cargo da situación ou buscar persoas que poidan colaborar para evitar que algunhas persoas estorben. Pode ser útil darlles algunha tarefa a realizar, a ser posible lonxe do lugar onde están as vítimas, para que desta maneira xestionemos aquelas persoas que están incordiando, que están molestando, que están interferindo de forma negativa na atención de primeiros auxilios. É moi útil buscar unha tarefa para estas persoas e indicarlles que por favor que realicen e así tratar de mantelos ocupados para que non incordien nas tarefas de primeiros auxilios. Este tipo de tarefas que se poden dar, que se lle poden tratar de ofrecer a estas persoas, poden ser pois, que busque algún tipo de material. Por exemplo, que busque un bolígrafo para facer algún tipo de intervención ou que busque vendas para facer algún tipo de entablillado. Desta maneira podemos evitar que estea todo o tempo incordiando e molestando. Se aparece, se no lugar dos feitos hai alguna persoa con ataque de pánico, hai que pedirlle a outra persoa que se faga cargo e que a saque da zona. Desta maneira tamén manexamos a situación, apartamos unha persoa con un ataque de pánico da zona onde están as vítimas e deste xeito podemos tamén centrar os nosos esforzos en mellorar ou en dar os cuidados que necesiten as vítimas. Outra actuación que se pode levar a cabo é captar as emocións das vítimas. Pode facerse mentre se realiza a avaliación urxente, por exemplo, ou captar as emocións da vítima. Hai que considerar tamén que é un paso necesario para tratar de manexalas para axudala. Mais adiante falarei do protocolo acercarse, onde tamén fala un pouco de captar as emocións das vítimas. Outro aspecto, actuación a ter en conta, sería a transmisión de confianza. Hai que actuar sempre dando impresión de seguridade, de tranquilidade, pero facelo tamén con calma e de maneira lóxica. A honestidade é fundamental, sobre todo neste aspecto, porque si ben hai que dar impresión de seguridade, non se pode enganar a vítima. Solo podemos facer aquelas cousas das que estamos seguros, e solo podemos intervir naqueles aspectos nos que realmente podemos ser útiles e podemos mellorar a situación. De non ser así, o mellor é avisar aos servizos de emerxencia e quedar ás pensas do que nos indiquen que teñamos que facer en cada momento. Outra actuación que se pode levar a cabo tamén moi interesante é tranquilizar as vítimas, darlles a entender que as súas reaccións, medo, impotencia, angustia, etc., son totalmente normais nas situacións nas que se atopa. Hai que permitir ás vítimas que se expresen de forma libre e que nos temos que facer o esforzo de esa escoita activa, escoitalas de forma activa tamén para permitirlles que podan ter esa pequena vía de escape nunha situación moi difícil. Tamén preguntarlles que precisan e tratar de conseguilo se está nas nosas mans e se o podemos facer. E se a persoa que atendemos está morrendo, hai que permanecer con ela. Cando esta situación é inevitable e non se pode facer nada para evitar o falecemento dunha vítima nunha situación de emerxencia, o mellor que podemos facer é permanecer con ela, dándolle atención, compañía e contacto físico, evitando que esa persoa poida morrer soa. Outra actuación, a preservación da intimidade da vítima. Hai que procurar evitar que veñan persoas morbosas ou curiosas que veñan a observar o que están acontecendo. Para ese tipo de casos pode ser interesante, como comentaba anteriormente, darlles alguna tarefa ou pedirlles que abandonen a zona para tamén, entre outros aspectos, preservar a intimidade das vítimas.
Tamén hai que dar explicacións aos familiares. Esta tarefa é responsabilidade dos servizos médicos ou das autoridades. Nalgúns casos será preciso que o faga a persoa socorrista, por exemplo, cando a vítima nos pida que contactemos con un familiar ou que falemos con alguna persoa. Hai que asegurarse de que a persoa coa que se fala é a axeitada. Isto é moi importante. É explicar o acontecido sen exagerar e, por suposto, con honestidade, sen mentir. Hai que deixar as explicacións técnicas de tipo médico ou de outra índole aos profesionais. Non é labor das persoas socorristas que in situ aportan ou dan atención de primeiros auxilios, non é a súa responsabilidade dar informacións de tipo técnico ou médico. Por suposto que iso é un traballo que é responsabilidade dos servizos médicos ou das autoridades. Para finalizar, comentarei brevemente en que consiste o protocolo Acercarse. O protocolo Acercarse é unha guía que se desenvolvida sobre o ano 2004, aí xa máis de 20 anos, coa intención de intervir psicosocialmente en casos de catástrofe, desastre natural, terrorismo, atentados terroristas, etc. Unhas cosas que aparecen neste protocolo hai que ter en conta é que está dirixido, está pensado para que se leve a cabo por parte de profesionais da psicoloxía nas súas actuacións en psicoloxía de urxencia, cando as persoas que sufren, que desgraciadamente están sufrindo unha situación de emerxencia por unha catástrofe, unha desastre natural, están falando de aspectos grandes que afectan a múltiples vítimas. Ese tipo de vítimas ou persoas acompañantes van a necesitar en moitos casos unha atención psicolóxica de urxencia que trate de evitar na medida do posible as secuelas ou as problemáticas como podría ser, por exemplo, o shock postraumático. Os obxectivos dos primeiros auxilios psicolóxicos son basicamente os que vou a comentar agora e que tamén están recollidos no protocolo Acercarse. O primeiro obxectivo sería ofrecer protección, seguridade e esperanza ás persoas que están en situación de emerxencia, proporcionar ou aliviar de forma inmediata os síntomas agudos e de estrés e tamén previr reaccións diferidas de estrés, que é o que falouse anteriormente, tratar de evitar que unha situación de estrés normal fisiolóxica acabe progresando a unha situación de estrés crónico ou de estrés postraumático. Os primeiros auxilios psicolóxicos están organizados a partir de unha serie de principios e o protocolo consta de 8 fases. Estas 8 fases que podemos ver aquí na diapositiva: ambiente, contacto, avaliación, restablecemento emocional, comprensión da crise, activación, recuperación do funcionamento e seguimento. Como podemos ver, Acercarse un acrónimo destas das primeiras letras, incluso sílaba, destas 8 fases que se teñen que levar a cabo de xeito sucesivo. A primeira destas fases é a fase de ambiente. O obxectivo desta fase é a toma de contacto do psicólogo coa situación de crise. Para isto, hai que realizar unha serie de tarefas, por exemplo, a contextualización, que consiste en coñecer o ocorrido, a magnitude dos feitos, familiarizarse coa situación antes de entrar en contacto coas persoas afectadas. Outro aspecto do ambiente sería avaliar este ambiente, determinar necesidades inmediatas, redes de apoio activadas, etc. Establecer estrategias individuais e grupais para a atención, etc. Logo hai que seleccionar o paciente, o grupo co que se vai a producir a intervención. Tamén hai que avaliar este paciente ou este grupo de pacientes de forma previa. A que nos referimos con isto? A que unha vez seleccionado o paciente, o psicólogo debe determinar o grau de afectación ou letalidade, así como a potencial perigosidade que poida estar afectando a súa integridade física, emocional ou psíquica tamén. A seguinte fase do protocolo Acercarse é contacto. O contacto consiste, como o seu nome indica, en que a persoa profesional que vai a realizar, que está realizando estes primeiros auxilios psicolóxicos, vai a entrar en contacto coas vítimas.
hai que ter en conta aspectos de tipo non verbal, tamén facer o contacto, establecer unha relación de confianza, distanciarse de forma psicolóxica, é dicir, o que se pretende que a víctima, na medida das posibilidades, se distancie psicolóxicamente da situación que está sufrindo, e tamén establecer unha serie de primeiras preguntas a partir desta primeira toma de contacto, que poden ser, por exemplo, que aconteceu, onde estabas e que estabas facendo nese momento, que fixeches despois, etc. Despois do contacto ven a avaliación, e os aspectos que se teñen que avaliar van a ser basicamente unha exploración inicial que se centra no estado mental, por exemplo, a orientación espaciotemporal da víctima, na identificación de problemas, o suceso precipitante, o estado emocional actual, o procesamento cognitivo polo que está pasando a persoa, etc. O estilo de afrontamento que ten esta persoa, un estilo evitativo, un estilo activo. O que se pretende respecto a isto, por certo, é que se tome parte por un estilo de afrontamento máis de tipo activo. E tamén se avalía a identificación de recursos personais e apoio social que poden ser necesarios. A seguinte fase sería a fase de restablecimento emocional. O que se pretende nesta fase é ir establecendo un nivel de funcionamento adaptativo, restablecendo as funcións de adaptación e cognitivas e psíquicas desta persoa. Por exemplo, facilitando a súa expresión emocional, desenvolvendo unha escoita activa. Vemos aquí que hai moita relación entre moitos aspectos do protocolo de acercarse e moitos aspectos de apoio psicolóxico e comunicación que eu fun desgranando ao longo deste vídeo. Tamén técnicas de desactivación ou activación fisiolóxica. E, por último, unha recuperación, promover e facilitar a recuperación da rede social natural e tamén ofrecer disponibilidade e accesibilidade en todo momento. A seguinte fase sería a fase de comprensión da crise, que basicamente, como se nome indica, consiste en obter información xeral acerca dos problemas e efectos do estrés e das reaccións normais que están acontecendo e anormais nesta persoa, pero tamén información específica sobre o suceso actual. Por exemplo, unha vez que se comprende o que pasou, hai que promover unha narración adaptativa, correxindo erros, sesgos, falsas atribucións, ideas irracionais, etc., así como informar acerca da situación actual pola que está pasando a víctima. A seguinte fase sería a fase de activación. Neste paso que se pretende que a víctima se vaya orientando cara a un estilo de afrontamento da situación pola vía da acción, e hai aquí varios aspectos, como pode ser o procesamento cognitivo, un plan de acción que se establece en relación, de acordo coa persoa, en relación aos obxectivos e accións que pode levar a cabo, e por último, unha planificación dos contratos verbais personais que se precisen para chegar a cumplir o plan. A seguinte fase é a recuperación do funcionamento. O obxectivo desta fase é que a persoa afectada recupere a súa actividade normal. O psicólogo pode facer fincapé nos seguintes puntos, como por exemplo, planificar as tarefas e actividades próximas en compañía, promover o funcionamento independente, deixar sempre acompañado aos profesionais, ben con profesionais, ben con familiares, amigos ou amigos das vítimas, estudar unha posible derivación ou traslado en caso de que sexa necesario, informar á vítima se vai ser hospitalizada, planificar o seu aloxamento e, por último, planificar actividades para o fogar en caso de que estes últimos elementos sexan necesarios. E para finalizar, a última fase do protocolo de acercarse é a fase de seguimento. Aquí estamos falando de que despois desta intervención inmediata, posto que o protocolo de acercarse está deseñado para unha intervención inmediata, pois digamos que inmediatamente despois do suceso traumático ou incluso nunha horquilla de pouco tempo, poucas horas e días despois, o seguimento pode configurarse a curto e a medio prazo, por exemplo, no prazo de un mes. Desta maneira, a persoa afectada sinte unha continuidade
respecto da intervención que coa que se levou a cabo a súa atención de primeiros auxilios psicolóxicos.